Lembra que estivemos vendo que había uns factores que influían nos climas. Un deses factores é a distancia ao ecuador ou latitude. Sabes que a calor do Sol chega de maneira desigual a diferentes zonas da Terra. A medida que nos afastamos do ecuador, as temperaturas son máis frías. Por iso, segundo a temperatura, no noso planeta podemos distinguir 5 zonas climáticas. Unha zona cálida, 2 zonas temperadas e 2 zonas frías. En cada zona climática desenvólvense diferentes climas e, polo tanto, diferentes paisaxes. Imos comezar por estudar a zona cálida. A zona cálida atópase situada ao redor da liña do ecuador, entre o tópico de Cáncer e o trópico de Capricornio. Nesta zona, os raios solares chegan en forma perpendicular e, por iso, é a zona máis calorosa da Terra. Na zona cálida atopamos a paisaxe de clima ecuatorial, a paisaxe de clima tropical e a paisaxe de clima desértico. Nas zonas de clima ecuatorial, as temperaturas son elevadas durante todo o ano e a precipitación anual de chuvias é moi elevada, superior aos 2000 milímetros. A vexetación característica destas zonas é a selva, un extenso bosque cunha vexetación sempre verde e moi densa. Nas zonas de clima tropical, as temperaturas tamén son elevadas durante todo o ano e as precipitacións están concentradas nunha época do ano. Existen, polo tanto, 2 estacións, unha seca, na que non chove nada, e outra húmida, na que se concentran as precipitacións. A vexetación das zonas de clima tropical denomínase sabana. Está formada por arbustos e árbores illadas, entre as que medran ervas altas. Na zona cálida tamén atopamos a paisaxe de clima desértico, que se caracteriza pola escaseza de precipitacións e por ter unhas elevadas temperaturas durante o día e moi baixas pola noite. Os desertos son paisaxes prácticamente deshabitadas. Debido á escaseza de auga, a vexetación e a fauna son moi escasas. A maioría dos desertos fórmanse preto dos trópicos de Cáncer e de Capricornio, como o deserto do Sáhara, que é o deserto cálido máis grande do mundo.